seguiremos contando coas súas nas seguintes períodos de sesións. Señorías, hai unha coincidencia clara no día de hoxe. Toda a oposición considera que a cuestión principal de Galicia e o principal problema de Galicia é o que acaban de describir. Señoría, silencio, por favor. Señora Cuña. Señorías, correspondelle a vostedes seleccionar as preguntas, por suposto. E lle corresponden a vostedes formular todas as preguntas que consideren oportunas. Señora incluso Cuña, si me deixan contestar, e podo contestar, me dá a sensación que o que conteste eu non lle interesa a estos grupos da oposición, pero eu vou a seguir porque creo na democracia, creo no Estado de Dereito e no Parlamento Galego. Señorías, digo, que para a oposición queda claro, reflectido, toda oposición, incluso a oposición da oposición, queda claro que este é o tema fundamental de Galicia. Señorías, como presidente do Goberno autonómico, para min o problema fundamental de Galicia hoxe é, sin dúbida, as 220.000 persoas que non teñen traballo. A pesar de que fomos capaces de conseguir, que disminuíra o desemprego en máis de 60.000 persoas. E a pesar, señoría, de que hoxe teñamos menos desemprego que en octubro do ano 2010. Para este goberno, o principal problema de Galicia, ademais de que funcione... Perdone, presidente. Señora Acuña, ten unha chamada a orde e a señora Díaz tamén. Bueno, pues non me faga que lle teña que poñer outra... Faga o favor, vostede xa falou e terá ocasión de volver a falar, polo tanto, agora fala o presidente. Faga o favor. Presidente, pode continuar. Digo que o principal problema de Galicia para este goberno son a multiplicidade de persoas que siguen en desemprego, que acabaron as súas prestacións, e o principal problema de este goberno é, sin dúbida, que esas persoas podan atopar o seu traballo e podan ter na recuperación económica a súa recuperación personal. Silencio, señoría... por favor. Perdone, presidente. Señorías, comprenderán vostedes que é moi difícil dialogar con xente que non quere dialogar. Si non deixan de gritar, non se pode escoitar. Ademais, silencio, señoría, por favor, creo que quedan 6 minutos 51 segundos para que o presidente poda seguir falando. Fagan o favor, presidente, continúe. Ademais, señoría, como presidente do goberno autonómico, que estas son as principales preocupacións deste presidente, ademais, como representante ordinario do Estado en Galicia, a nosa principal preocupación, sin dúbida, é o que está ocurrindo co Estado das Autonomías e como afecta a Galicia neste momento. Esa é a principal preocupación do Goberno. Lamento, señorías, que ni siquiera o Goberno poda falar na Cámara, pero é unha forma moi sorprendente de entender a democracia. Señorías, sin dúbida, en relación coas preguntas que vostedes formulan, o que máis me preocupa é actuar con prudencia e con firmeza. Ambas as dúas. Con prudencia, señoría, porque hoxe estamos aquí falando dunha cuestión, en primeiro lugar, que é un escrito presentado á Fiscalía. Un escrito, é dicir, unha denuncia. Non hai nin pronunciamento judicial, nin procedimento judicial. Estamos a falar, señoría, de un escrito que é absolutamente, por parte da parte denunciada, é absolutamente negado. E, en consecuencia, señoría, estamos falando de unha versión da parte denunciante e de unha negación da parte denunciada. Estamos falando, señorías... Señora... Perdón, señora Gallego, tengo unha chamada a orde. Estamos falando, señorías, creo que esta Cámara merece un respeto. E creo que esta pregunta tamén merece un respeto. E por eso hai que respetar as preguntas da oposición e creo que as respostas do Goberno. Estamos a falar, señoría, que calquer pronunciamento
neste momento procesal sobre esa cuestión é un pronunciamento precipitado. O sabe exactamente igual que eu. E, en consecuencia, correríamos un alto risco de ser injustos si nos pronunciamos neste momento. Señorías, coa debida prudencia, non me vou a pronunciar neste momento sobre esa denuncia porque estamos a falar xustamente de unha denuncia na que non hai ningún pronunciamento judicial, non hai ningún pronunciamento da Fiscalía, silencio, e non hai máis que unha versión contradictoria entre as partes. Señoría, remítome o que dixen e o reitero, se vou a ler literalmente. Estamos falando dunha denuncia, non dunha sentenza, nin siquera de unha decisión de imputación. Non hai ningún tipo de procedimento judicial, nin ningún tipo de pronunciamento judicial. O prudente é ver como evoluciona esa denuncia. Cale a decisión da Fiscalía. E unha vez que teñamos información, formar opinión e posteriormente trasladar esa opinión. Estou seguindo con interés que require este tipo de denuncia. Eso foi exactamente o que dixen e eso foi o que reitero a Cámara. Señorías, non me pidan xuzgar, condenar e sentenzar. E por eso non creo, señor Méndez Romeu, señora señor Méndez Romeu, que están vostedes acusando, están vostedes xuzgando, están vostedes dictando sentenza e condenando. E iso é xustamente o que protexe o sistema parlamentario, o sistema democrático e o Estado de Dereito. Vostedes xa teñen emitido o veredicto, xa teñen sinalado a un culpable, sin ni siquiera a esa persona escoitala e sin ni siquiera saber, si no ámbito da xustiza hai algún tipo señora de indicio Quintas que produzca o inicio de un expediente. Señora Quintas. Señorías, xa sei que teñen vostedes moitas varas de medir. Xa sei que a vostedes lles dá igual. Depende da persona a que se xuzgue. Xa sei que vostedes teñen o seu partido xentes que non solamente están denunciadas, senón que están investigadas, que están imputadas, que teñen xuizos. Xa sei, señoría, que teñen vostedes nas súas filas alcaldes denunciados por compañeiras do seu goberno por este tipo de delitos. Xa sei, señoría, que vostedes teñen dúas varas de medir, pero este goberno, afecte a quen afecte, ten unha vara de medir. Non se preocupe, señoría, que nin me temblou, nin me temblará a man para decidir as cousas cando consideremos que as cousas merecen unha decisión. Moitas grazas, señoría.